Que tal, saudos? A Concellería de Deportes recupera a xestión dos grandes eventos deportivos. Ampliamos de contado. Isto é Pontevedras 10. Comezamos. A Concellería de Deportes recupera a xestión dos grandes eventos deportivos, confirmou esta mañá o edil socialista Tino Fernández. Fixo nunha comparecencia de prensa na que tamén valorou os orzamentos deste 2020. Ademais, o tenente de alcalde anunciou que haberá unha redistribución dos cartos destinados ao gasto social e un plan enfocado a fomentar o Xacobeo 2021. O Goberno municipal volve a trasladar a organización dos grandes eventos deportivos á Concellería de Deportes, unha competencia que dende o inicio do novo mandato levaba a edil nacionalista Anabel Gulías. A experiencia destos meses fixo que nos sentásemos a falar, o alcalde máis eu chegásemos á conclusión de que por unha cuestión de operatividade é mellor que todo o referente ao deporte este concentrado nunha sola concellería, non? Entón, os grandes eventos deportivos que hasta agora estaban en mans da compañeira Anabel pasan outra vez a deportes. A unificación dos eventos deportivos nunha mesma concellería é a principal novidade dos orzamentos de 2020, pero non é a única. Tino Fernández anunciou esta mañá que o Goberno municipal levará a cabo unha redistribución dos cartos destinados á renda social, unha medida coa que se busca o mellor aproveitamento dos recursos. A cantidade destinada á renda social que non se gasta, de 450.000 euros, sufre un descenso para aplicalo a políticas donde realmente si fan falta, non? En todo caso, nos entendemos e asumimos e nos comprometemos a que si a cantidade da renda social se fixera insuficiente, se incrementaría na primeira modificación de crédito que se faga. Pero a práctica, o que nos ven dando é que esa cantidade prácticamente queda sin gastar todos os anos. Por lo tanto, decidimos que xa que temos uns cartos vamos a facelos o máis operativos posibles a expensas de que se fai falta incrementar máis adiante a cantidade de renda social o faremos, non? Na valoración de Tino Fernández sobre os presupostos municipais desde 2020 destaca tamén a área de promoción económica, un departamento que traballará arreo de cara ao Xacobeo 2021. Estaremos preparados para realizar unha oferta o suficientemente atractiva para que Pontevedra se convirta non só en lugar de paso, sino en lugar de visita e de pernocta por parte dos miles de peregrinos que se espera que pasen por Pontevedra ao longo do ano 2021. O edil socialista non quiso pasar por alto a oposición que está a ter o Partido Popular tras a presentación dos presupostos, unha oposición, segundo Tino Fernández, completamente disparatada. Os argumentos do Partido Popular non fan reír, non? Pero son disparatados. Se parecen moito a unha astracanada. De feito, se me permitides a ironía, non son moito de ironías, pero bueno, parece que traballaron máis o tema do Rafa Advisor que o tema das enmendas a un orzamento municipal que é o documento máis importante que vamos a aprobar nun pleno ao longo do ano, non? Creo que Pontevedra se merece un poquinho máis de respeto que o documento de enmendas que presenta o Partido Popular, porque sona en dos casos a puro disparate, non? O que si valorou positivamente o tenente de alcalde foi a actitude de Cidadáns. Tino Fernández agradeceu a súa colaboración na elaboración dos presupostos. Bueno, na valoración dos orzamentos, Tino Fernández quixo salientar a partida destinada á Concellería de Deportes. O edil anunciou que o Goberno municipal está a traballar para a creación dunha aplicación móvil. Esta axilizaría a comunicación cos clubes deportivos. Ademais, Fernández asegurou que este mesmo ano estarán resoltos os retrasos nos pagos das subvencións. Dentro do orzamento vai unha partida para unha aplicación informática que se vai a poñer a disposición dos clubes e que vai a permitir mellorar a xestión e axilizar a xestión das subvencións. As subvencións teñen un trámite moi complicado, moi lento e moi farragoso e, bueno, vamos a adquirir unha aplicación informática que vamos a poñer a disposición dos clubes para que toda esa morea de papéis, de documentos que teñen que presentar, pois poidan axilizarse e podamos resolver as cousas en menos tempo, non? A idea é que unha vez que estea pagada ou en pago a subvención que está pendiente neste momento, saquemos xa a seguinte coa intención de regularizar este ano todas aquelas que estaban pendientes. Coa cual, se todo vai ben, porque xa non me atrevo a dar plazos, se todo vai ben, a finais de ano podería estar resolta a seguinte subvención anual, non?
Los humanos solo utilizamos el 10% de nuestra capacidad cerebral. ¿Sabías que tras el estudio olvidamos más cosas las primeras 24 horas que los siguientes 30 días? ¿Te han explicado cómo funciona tu cerebro? ¿Sabías que reduciendo un poco la frecuencia en que trabaja se duplica tu capacidad de memorización? ¿Qué harías si pudieses memorizar el doble de rápido? Decide tu éxito. Estudiar es fácil. Nosotros te enseñamos. Instituto de Neurociencia y Alto Rendimiento. Reserva tu plaza. O Goberno municipal investiga unha traballadora social por supostas irregularidades no desenvolvemento das súas tarefas. Segundo informou a Consellería de Benestar Social, esta muller presuntamente daba citas a persoas xa falecidas. Actualmente a investigación está en plena fase de instrucción e a concelleira Paloma Castro pide que se preserve a presunción de inocencia da empregada pública. A concelleira confirmou que foi a finais de 2019 cando a xefatura do servizo comunicou indicios de posibles anomalías. Segundo informou o Goberno local, os resultados desta investigación daránse a coñecer en torno ao mes de setembro. Unha vez finalizado o prazo, decidirase o réxime disciplinario a aplicar. Máis asuntos que son actualidade. O Concello ratifica o seu apoio á manifestación convocada por SOS Sanidade Pública para o domingo en Santiago de Compostela. O alcalde mantivo esta mañá un encontro cos representantes desta plataforma e confirmou a súa asistencia a esta movilización. O Concello de Pontevedra proporcionará autobuses gratuitos para asistir á manifestación en defensa da sanidade pública, un acto que se levará a cabo o vindeiro 9 de febreiro en Santiago de Compostela. Os buses sairán ás 10 do pabillón municipal de deportes e os que queiran asistir deberán inscribirse ata o venres pola tarde a través dos 2 números de teléfono que aparecen en pantalla. Esta manifestación o que fai é aglutinar todas as queixas que houbo hasta de agora, digamos, nos distintos localidades da provincia de Pontevedra, máis en todo Galicia, polos recortes tamén neste caso de pediatras, o tema de Verín e todo isto, pois isto que fai é aglutinar todas esas manifestacións ou todos esos movimentos en un solo acto. O alcalde de Pontevedra mantivo esta mañá unha reunión cos representantes da plataforma SOS Sanidade Pública. No encontro, Lores trasladoulles o seu apoio e confirmoulles a súa asistencia á manifestación. Depende da mobilización social nunha grande parte que o sistema público funcione e que os responsables políticos dediquen o diñeiro suficiente e non vayan camiño do deterioro, da privatización e do desmantelamento dun servicio do que eu creo que nos sentimos absolutamente todos orgullosos, porque é un sistema que podemos decir que, bueno, é un exemplo para outros países do mundo e que está funcionando aínda en base tamén á profesionalidade de moitos traballadores da sanidade que se están rompendo os cornos para que isto funcione, non? Nesta reunión valoráronse tamén as políticas empregadas polo presidente da Xunta de Galicia en relación ao sistema sanitario público, un sistema que sofre cada vez máis recortes e privatizacións. Cuando volvió Feijóo, el Partido Popular, recuperó la Xunta, lo primero que hizo fue cargarse a la totalidad de las cúpulas directivas, incluyendo a aquellos gerentes que habían trabajado anteriormente con Fraga, porque realmente creían que estaban contaminados y podían ser colaboracionistas con el Partido Socialista. Con lo cual iniciaron una politización que llegó a niveles de jefaturas. Yo sé muy bien de lo que hablo, y esto, pues lógicamente, tenía una finalidad, tener los servicios, digamos, dóciles, que no cuestionasen la política. Pedreira quiso poñer tamén de manifesto que España é o país europeo que menos dedica do Produto Interior Bruto á sanidade. Sen embargo, un dos lugares onde se obteñen mellores resultados, a lo que demostra a eficiencia e a eficacia do noso sistema sanitario e dos nosos profesionais. Xa están en marcha as obras de acondicionamento do Parque da Tomba. O alcalde de Pontevedra e o concelleiro de Montes achegáronse esta mañá ata Campañó para comprobar de primeira man os avances neses traballos. En total, a actuación levarase a cabo sobre 82 hectáreas de monte. As obras comezarán coa eliminación de especies invasoras, tales como acacias ou eucaliptos. No proxecto está incluída tamén a plantación de 25.000 novos exemplares de diversas especies, a maioría castiñeiros e carballos. Ademais, con estes traballos, condicionan
acondicionaranse 17 kilómetros de sendas, 15 deles para peóns e ciclistas. Compre lembrar tamén que neste parque vanse crear 2 miradoiros. O Goberno municipal ten previsto rematar estas obras a finais deste mesmo ano. Educal volve a Pontevedra. O Salón da Oferta de Educación e Formación de Galicia aterrará a vindeira fin de semana no recinto ferial da cidade para a súa 9ª edición. Este ano haberá 56 expositores e numerosas actividades na programación. Os talleres que imos ter máis novedosos quizás pode ser un obradoiro de demostración audiolóxica protésica do Manuel Antonio, do arte dramático da Escola de Arte Dramático da Comedia del Arte, que é unha representación do enfermo imaginario. Despois, como ben dixo aquí a coordinadora estatal de Escolas UNESCO, que vai nos dar unha charla sobre a Xenda 2030 de emerxencia climática, que creo que é moi interesante e penso que debe estar dentro do salón porque é algo que temos que tomar conciencia a toda a poboación. Educal abrirá as súas portas o mércores 12 co obradoiro de demostración de hostalaría a cargo do CEIP Manuel Antonio. Durante toda a xornada haberá charlas de orientación universitaria e talleres de mans da Asociación Juan 23 e da Escola Superior de Arte Dramática de Galicia. A inauguración está prevista para as 12 co concerto do alumnado do Conservatorio Manuel Quiroga. O xoves haberá obradoiros de textil e moda e de panadería e pastelería. Ademais, os que se acheguen ata o recinto feiral poderán asistir tamén a diferentes charlas. A principal desta xornada será relativa á Xenda 2030 e á emerxencia climática. Esta estará conducida por Luisa Márquez, a coordinadora da Rede de Escolas Asociadas da UNESCO. A programación deste salón rematará o venres co obradoiro demostración de hixiene bucodental e o show cooking dos alumnos do Carlos Oroza. A Universidade de Vigo, pola súa banda, participará nesta edición con 18 stands e con 3 charlas de orientación universitaria. O salón, como cada ano, estará dirixido aos alumnos e aos profesionais da ensinanza e a entrada será de balde. O horario será de 10 da mañá a 1:30 do mediodía e de 4 a 7:30 do serán. Pois así poñemos o punto final ao tempo das noticias en Canal Rías Baixas. A información continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais de Contado Chega o Tempo. Nos volvemos mañá con máis cousas. Pasemos a noite. Adeus.